A Xunta de Goberno Provincial aprobou o pasado venres un plan de axudas para as obras singulares en concellos de menos de 20.000 habitantes. Trátase dun plan no que a Deputación investirá 18 millóns de euros nos vindeiros 3 anos. Entre os requisitos está que o proxecto estea en estado avanzado, co fin de licitar a obra antes do 30 de xuño do 2018. Trátase dun plan onde, por proxecto, a Deputación non investirá máis de 1,5 millóns de euros e subvencionará un máximo do 80% do custe total destes traballos. Repito, é un camiño novo, trata de suplir ou de dotar os concellos de actuacións singulares, non? De moita trascendencia para os concellos, no que os concellos leven traballando, teñan xa o proxecto feito, que se exixe que teñan o proxecto xa feito para poder presentarse, é unha nova maneira de facelo, no que cambia radicalmente con respecto a ahora, con respecto ao que sucedeu hasta hai 2 anos, no que uns concellos conseguían este tipo de actuacións e outros non tiñan acceso a ese tipo de actuacións. Agora será por mérito. Os concellos interesados en formar parte deste plan terán de prazo un mes dende que se publiquen estas axudas no BOP, previsiblemente nesta semana. A comisión técnica, formada por funcionarios da Deputación, será a que decidirá a que obras se lles presta esta axuda provincial. Parecía injusto que os concellos de menos de 20.000 non tiveran a capacidade de poder facer frente a eses grandes proxectos singulares e, como decía o vicepresidente, se fai cada 10 anos, porque é o grande referente de que equipamento, dotación ou actuación considera o Concello que é fundamental para garantir eses servicios e eses dereitos. Trátase dun investimento de 18 millóns de euros repartidos nos vindeiros 3 anos, con 6 millóns de euros por cada ano. Os concellos que xa reciben na Deputación subvención de máis de 600.000 euros quedan excluídos destas axudas.